Ola a todas, ola a todos, benvidas, benvidos a un novo capítulo deste reto das décadas. Pois aquí estábamos, o cumple de... Ainda chega aquí o cumple de Breo. E temos a nosa Ada embarazada, que estará en 12 horas do terceiro trimestre. E mañán tamén cambiamos de ano, 1309. E pronto tamén van ser os cumpleanos deles. Temos aquí o de Artur, Adelaida. Poñen aquí o cumple de Ana, claro, pero Ana... No. Bueno, teño que quitar isto. Cumple de Breo. Bueno, poñemos Breo así directamente. Porque, bueno, realmente terían que ser 28 días, pero puxenlle 20. A verdad, contei 20 desde o seu cumpleanos, que ven sendo hoxe, porque senón a verdade 28 parecíame bastante tempo. A ver, veremos como vai. E nada, dependendo de como sexa, pois... eso seguirei mantendo de quitarlle esos 8 días, porque despois tamén, cando é adolescente, tamén son outros 28 días até que se convirten en adultos. Pero, bueno, creo que así con 20 vai estar ben. Acabar a emisión, sí. Vale. E aquí temos a esta señorita, embarazada. E pois imos comezar por aquí con algunhas cousiñas que hai que facer. Encántame Breo. Pero temos que cambiar... É verdade, temos que cambiarlle a cama. E se lle poño arriba, pero claro, temos esta pequeñaja, e vai haber outro pequeñajo, ou pequeñaja, non sabemos, entón... Vale, pois sí. A él ímolo poñer arriba. Si consigo que isto se vexa ben. Subir un piso, que non sei por que está así, pero bueno. Controles de la cámara. E imos poñer aquí a cama de Breo. Que menos mal que sigue vivo. Non temos... non, claro, en camas individuales. Vale, pois poñémolo aquí así, non? Vale. E imos poñer, pois, unha destas, porque senón non ve. Bueno, estrenamos segundo piso, chicos. Non sei, estaría ben poñerlle así... Claro, porque a chimenea está aí, non? Pois está aí a chimenea, poñerlle aquí algo de quentar, non sei eu. Bueno, xa veremos. Por ahora queda así. Por ahora queda así. E vai ir dormir porque, pobriño. Mira, asignar cama, vale, se xa queda feita, veña, dormir. Así se queda esa como a cama del. E Adelaida, claro, ainda non. Vale, pois ti vaslle deitar aquí a pequeniña, acostar a Adelaida para dormir. E vas ir ao baño e vas comer. Xa se estropeou isto. Bueno, mira. Pois vas cociñar. Non, isto non. Mira, leite quente. Bueno, facemos comida de verdad. A ver que podemos facer. Solo isto. Bueno,
Por ahora facemos así porque necesita comer, pero para min que tiñamos cousas, non? A ver, se non, este señor onde está? Que fai dormido nun banco? Queres facer favor de vir para aquí? Gracias. De que ni me acordo de verdade o que estaba facendo. Estaba pescando. Bueno, pois imos poñer... tirar o que está en mal estado. E despois guardar estas cousiñas aquí. Bueno, na verdad, por ahora parece que nos está indo un pouco ben económicamente, porque familiarmente no. Por desgracia. Bueno, se oides algún ruido extraño, está a miña gata por aquí, como no, facendo das súas. Vale, pois ela vai comer e despois tamén vai ir dormir un pouco, sí. Porque estando embarazada ten que descansar. Pero este señor... tamén ten que dormir, joder, bueno, pois veña que durma. E despois temos que ir cazar e aprovisionarnos, porque tamén, canto queda? Chegar o outono. E como é o día 6, tamén podemos colleitar. Ou iso, ou senón mañá, ou hoxe ou mañá. Isto que é? Un cereixo. Mírate que ben. Bueno, porque, recordo que eu pensaba que non se podía, pero pódese... O sea, pensaba que só se podía colleitar unha vez ao ano, pero pódese colleitar unha vez cada estación. O cal ten máis sentido porque, basicamente, pois... Claro, en cada estación hai súas cousas. Entón, pois, iso. E poderá Breo darlle de comer ás galiñas? Ai, sí! Pois veña, que se vai que vai empezando a encargarse de cousas da granxa. Antón H, non, por favor. A ver se consigo, é que levo bastante tempo, o sea, varios capítulos, querendo traer a familia de Artur, a familia de Artur non, o seu irmán. Arlo tiene sus años, traer o irmán e a cuñada, pero claro, entre... O sea, o tempo voa, e a verdade é que como que non me dá tempo, entón a ver se fago así algún mini capítulo, algún corto para... para que veñan e tamén que coñezan os primos, os nenos, e eso. Mira, primeiro que coma. E despois que vaya esparcilo, pienso. Porque... pode... mira, que recolla os ovos. E limpar pode limpar. Veña, pois que faga el. Están así coas horas un pouquiño cambiadas, o cal non me gusta, pero pois por desgracia é o que hai. Claro, pois este señor non vai ir cazar de noite, porque ao mellor come un oso ou algo. E a nena... haina que bañar, vale, pois... Veña, vas ter que facer así. Bañar a Adelaida. Podemos recoller isto xa? Vale, coger a roupa e guardarla. E... pois cambiar el agua, veña. Tantas cousas que facer. Vale, despois vai ao baño. E este señor... veña. Que vai ao baño e que vai a... auga sí que pode ir recoller, que está aquí cerca. Hasta non sei se poñelo a que pesque un pouco máis, se che digo a verdade.
Bueno, estamos o día seguinte, é verdade que se levantaron bastante cedo, está aquí Ada lavando a roupa, Adelaida está aquí xogando un pouquiño, aínda que está, bueno, está un pouquiño cansada. Esta muller, bueno, me acaba de lavar a roupa, total vaise facer, bueno, é igual. Cando están así embarazadas, sempre están coa higiene baixa e con ganas de facer pis, basicamente. Entón, bueno, pois que nada, que se faga pis e pois despois duchámola. É un pouco cruel isto, pero é o que hai. A ver se conseguimos que faga pis. Non creo, pero Artur sigue pescando. Pois mira, Artur, en vez de pescar, agora vas ir cazar, veña. The forest, go hunting. E ti, fala un pouquiño con tua irmá, veña. Jugar co cuco atrás. E mil, se pode facer así un mil guai. Pois mira, acción familiar, veña. Así facemos algo diferente. Pero colleu ovos eclosionables, ai mira. Eso non está mal, porque xa hai varias galiñas que me poñía que estaban aí velliñas, entón, pois, bueno, guardamos estos. Vale, e que é isto? É un xoguete. Vale. Mira, pero pode lavar a vaca? Si, pode limpiar a vaca marrón. Vale, pois é que se vai ocupando dos animales. Reponer pienso e limpiar establo. E esta muller... Pero, por que non comes antes? A ver, sírvete unha ración e despois dorme. Ai, Dios mío. Que desgracia. Bueno. Pois se non conoces a ninguén. Bueno, é igual. A ver que trouxo que ten Artur. Ai, mira, bastantes cousas. Bueno, a ver se a miña gata para, porque me está estresando un pouquiño. Pero agora que estamos así ben de cartos, máis ou menos, o mellor que imos facer é vender así algunhas destas cousas que... que sei, pois, isto cubo del futuro de augurios absurdos. E máis, por exemplo, que ten aquí breo fertilizantes. Voulle poñer aquí a Artur para que o vai a vender despois. Pero a comida... Por que non fostes dormir? Pero a comida pois vai quedar para nós. Veña, vai dormir. Porque tamén falta nos fai. Pero por que ten todo o mundo tan malas necesidades? Dios mío. Bueno. Despois que use. Bueno, aquí estamos, é verdad que me esquecín de recordalo. Outra vez estamos de maior. De maior quero ser ninja. Que tengo que hacer para empezar a prepararme para ser ninja de maior? Empezar a practicar como esconderte bien. Hacerte con un traje de ninja. Practica como esconderte bien. Vale, pois veña. Estamos no 1309. Vale, a costa de Adelaida. Come e cociña algo, porque, a ver, podemos facer algún pudín. Sponge cake, butter, isto que é hasty pudding, que é isto?
Pois hasty pudding, veña. Hai que empezar a probar diferentes ingredientes. A ver, imos poñer, porque pescou todo o que colleron enche de cousas, mi madriña. A margarita me la deixar para vender, os arándanos no. Poderemos facer tarta de arándanos? É a miña pregunta. O resto isto ímolo a vender todo. Roca con fósil, isto canto costa? Está ben, está ben. Pero con calma. Estamos de parto. A ver. Oh, Dios mío, neno nace no 1309. A ver, veña. Controles de cámara. Dá a luz. A ver que temos. Neno, nena. Que outra aquí chorando. Bueno. Un niño. Un neno. A ver. Que empece por nombre de Adrián. Non sei se é moi medieval, pero é igual. Porque outro como se chamaba? Abel, non? Sí, bueno. Adrián. Y ahora ha llegado el momento de la verdad. El momento de la tirada. Vale, pois aquí temos un para a nai. Se sobrevive ao parto. Eu diría, creo que xo comentei no anterior capítulo, que un e si tamén conto como que bebé tampouco sobrevive ao parto, ou como que naceu morto. E o resto pois contaría como que non pasa a etapa de recién nacido. Pero imos contar con que eso non vai pasar, verdad? A ver, primeiro roleamos pola mamá. A ver. Vale, bien. E agora polo bebé. 9. Vale. Bien. Bueno, a ver canto dura esta alegría. Aquí temos o noso bebecito, o noso Adrián, que mañán cumprirá 3 meses. Entón mañán, porque iso é un embarazo, son 9 meses, e son 3 días, pois nun día son 3 meses e hai no que, bueno, hai que facer a tirada outra vez. Que faz indo a quitar a planta? O sea, está buscando información, non, vai mexar. E ti por que non acabas de facer a comida, amigo? Hola? Bueno, pues nada, pues limpia e acabas de gastar ingredientes para nada. Non pode deitar aquí a nena? Non. Deita aquí a Adelaida. Bueno, pues estamos ao día siguiente. Son as 6:30. Imos facer por aquí unha colada máis. Que falta fai. Este señor ten que dormir porque, claro, non pegou o ollo porque estuvo pendiente do bebé pequechiño, de Adrián, a máis de Adelaida, para que Ada poidera dormir. Breo vai recoller os ovos, limpar o galliñeiro e esparcir pienso. En canto veña a parca por algunha destas galiñas, vai poñer a eclosionar os ovos que ten el aquí.
que ver se non se poñen malos. E hoxe á tardiña habemos de facer que medre. A ver, por favor, espera. Primeiro o bebé. Vale. E agora busco información. Mañá cumpleanos de Artur e de Laida. Artur, mi madriña. E se morre Artur? Bueno, e se morre de Laida? E se morren os dous? Bueno, non sei. Ah, morre a galiña. Bueno, xa encontrei un mod para que non tuvera que ir á escola. É que vas aquí ao teléfono e daslle a laboral. Bueno, xa está... O sea, aquí era pon join, que sería unirse á escola, pero antes poñía quit. Xa lle dei a quit e xa non ten que ir á escola. Así que está guai. Estamos pola tardiña, son as 6:00 van ser as 6:30, se chegou aquí o noso marido de vender e de recolectar, e temos cebolas. Entón, isto que é? A ver, zarzamora, frambuesa, e isto? A ver, vou poñer aquí outros máis de terra para plantar cebolas. Porque ceboliñas está ben. Poñemos aquí un e aquí outro. E de verdade vai un poquinho lento. Creo que vou guardar antes de plantar. Pois antes de facer que medre o neno, pois creo que vou facer a tirada e a ver que pasa. Pois temos aquí un 5, 7, 10, 15, 20 non sobrevive. Non lle dei a nada, só lo carguei. De verdad que non lle dei a nada, A ver. Déxame. Joder. A ver, veña, va. Sobrevive, non? Sí. Un 5, 7, 10, 15, 20, vale. De verdade, xa pensaba que iba a salir outro un, Pero bueno, veña. Vale, pois entón imos dar a... Que debes crecer. Nos falta outra cuna. Claro, para... Bebés. Hai todo un mundo de descubrimiento, comunicación y juego esperando. Hoy, Adrián va a ser intensos. Este tipo de bebés tienen las emociones a flor de piel, por lo que resulta fácil entretenerlos, pero también cuesta más tranquilizarlos cuando están de mal humor. Genial. Vale. Entón ahora necesitamos outra cuna como esta a poñer que utilice pañales de tela. Más opciones, cuidado de bebés. Más opciones, usar pañales de tela y más opciones. Vale, e imos a facer o seu pequeno cambio de look. Bueno, pois aquí temos o pequeñajo co estilo máis medieval que atopei, que é así un estilo como de breo, ten un peto e nada. Teño que facer o da... a ver, espera, que van a xogar xuntiños, que o cumpleanos dela xa é mañá. Sonreír a Adrián, mirar a Adrián,
Hacerle gorgoritos. Vale, non sei se polo de agora terán máis bebés. Entón imos facer que isto podo guardalo no inventario por si teñen, en caso de que teñan outro bebé, pero bueno, que bueno, poderán mantelos porque se morren a este ritmo, bueno, en fin, pero é o que hai. E se está así, poden pasar, non? Eu diría que sí. La outra galiña, bueno, un galo. Pois despois, mi madre, este neno. Despois que incube aquí outro. Bueno, pois estamos xa ao día seguinte, estamos a lunes. E son os cumpleanos de Artur e de Adelaida. La veña, e medo me dá. E este home pode arreglar isto. Vale, ven aquí a reparar. Recoger huevos. Despois fai a colada. Bueno, está ben que xa vayan ser así máis grandes e que xa poidan ter algunha conversación cos fillos. E que tamén sexan xa un pouco máis autónomos, porque senón, cando están así en infantes... Que pasou? Ai, Dios. Pero viste que se licheou aí, non? Non foi cousa miña. Bueno, pois xa estamos a pola tardiña. Está... Breo foi recoller agua vai pescar. Imos... Bueno, primeiro imos bañar a estos bebés, cambiarles pañales e esas cousas. E despois imos facer o cumpleanos de Adelaida e de Artur. Imos facer as tiradas de Artur e de Adelaida. Vale, pois Artur pasa de joven adulto a adulto. Entón se tira un 2, un 6, un 9, un 12, un 15, un 17 ou un 19, morre. A ver. Un 10, No, sobrevive. Vale, bien, pois Artur pasa a ser adulto. E agora, por Adelaida, que é infant, ten que pasar a toddler. Entón, pois se quita un 4, un 8, un 12, morre. Bien. Vale, bien. Sobrevivimos. Vale, entón, pois imos facer que... que medre. Edad adulta. Porque agora estaba en... Vale. E agora temos que facelo con Adelaida. Cambiar edad, ten que ir a primeira infancia.
Por onde vai medrar esta rapaza? Hola. Bueno, pues moi ben. Vale, e a ver que rasgo ten. A pegada. Estos infantes tímidos evitan a los sims que no son miembros de su unidad doméstica y se ponen tristes cuando estos los dejan. Mejoran más sus habilidades cuando les enseñan y se recuperan más rápido de los estados de humor negativos cuando los consuela. Bueno. Perfecto, pois imoslle dar o seu cambio de look e agora volvemos. Bueno, pois aquí xa estamos con este cambio de look, que está vestida como súa nai, pero en pequeniño. E que lle pasa? A ver, veña, ven aquí. Vale, pois agora vai preparar ela unha cena que vai ser gruel. E el que vai facer? El vai... Non, non se pode coller a roupa aínda. Vale, pois repara isto. Mentres ela fai de comer. Bueno, creo que imos deixar aquí este capítulo, que creo que fomos bastante suertudos, a verdad. Os dados estuveron do noso lado. Pois a ver que pasa por o seguinte. Espero que o pasarades ben. Pois un saúdo para todos. Chao.